Imos explicar como inserir etiquetas. Unha etiqueta é este recurso onde podemos poñer texto, que sería este caso, onde poñemos texto. Podría poñer texto con subrayado ou con letras en cores para destacalo de alguna forma. Tamén nunha etiqueta poderíamos inserir unha imaxe ou un vídeo e tamén un mapa. Entón, agora vamos a inserir un mapa. Para iso vamos a Google e vamos a Google Maps. E buscamos, pois, por exemplo, pois un museo. Por exemplo, o MoMA. O MoMA de Nova York. Buscámoslo. Aquí estaría. Vamos a baixar un poquinho o zoom. Vale, aquí estaría o MoMA de Nova York. Para compartir este mapa na nosa aula virtual, no noso curso, clicamos aquí en menú nestas tres rayiñas e nos aparece compartir ou insertar el mapa. Pois seleccionamos aí compartir ou insertar el mapa. Si damos a copiar este enlace, aquí o que veríamos na aula virtual sería un enlace onde se clicamos pois veríamos o mapa. Pero se eu quero insertar un mapa, pois temos aquí o mapa que quero insertar. Este mapa pode ser mediano, pequeno, grande, tamaño personalizado. Vamos a coller un mapa así, mediano, tal como está. E copiamos HTML. Vale, este é un código largo que está en linguaxe HTML e o vamos a copiar. Vale, vamos ao curso. E no noso curso temos que ter activada a edición. Damoslle a engadir unha actividade ou un recurso e vamos a elegir a opción de etiqueta. Le damos a engadir etiqueta e aquí nos aparece texto da etiqueta. Entón, poderíamos aquí escribir un texto ou poñer unha imaxe, pero vamos a insertar o mapa. Entón, clicamos aquí para que nos amose máis botóns. Vale? Este trianguliño é para que nos amosaría menos botóns e así máis. E moi importante, vamos aquí onde aparecen estes símbolos que é HTML. Temos que clicar aí. Unha vez que clicamos en HTML, se ocultarían os demais e pego o código que tiña antes. Doulle a control V. Importante, se eu quixera modificar o tamaño dese mapa, podería ir aquí. Aquí e aquí é onde eu podería modificar. Despois o vou facer. Damos a agardar e volver ao curso. E xa nos aparece na nosa aula virtual, no noso curso, ese mapa. Vale? Onde está aquí indicado pois, o MoMA. Vemos o mellor que o mapa é un pouco grande. Imaginade eso que o queremos facer pois máis pequeniño. Pois vamos a editar a configuración e vamos a modificar esos valores de altura e de anchura. Podemos clicar aquí e facemos aquí. Collemos, por exemplo, 400 e 250. Entón faríamoslo máis pequeniño. E xa teríamos o noso mapa máis pequeniño. Aquí indicando, destacando aquí o MoMA, para que eles podan acceder. Outra opción tamén sería, cando fomos a elexir o mapa en Maps, pois poñerme de mediano, pois poñer máis pequeno, vale? Eso depende de cada.